Uno, dos, sí. Uno. Hola, uno, dos, sí. Vale.
Señor presidente, bo día. Gustaríame facer a pregunta se ese control riguroso do tempo, porque utiliza ademais ese cronómetro, vai a ser tamén para o inicio da sesión plenaria ou para aí vai a ser máis flexible. Moitas gracias, señora Candia. Tomarei en conta a súa observación. Moitas gracias. Non sei se está Maite por aí. Pablo. Bueno, bos días a todos e a todas, señoras e señores diputados, persoal da Diputación, medios de comunicación, público que nos acompaña. Benvidos a todos e antes de comezar co orden do día do pleno quero saudar e dar a benvida ás intérpretes do linguaxe de signos que nos acompañan, que recuperamos para os plenos e que non van a estar solo nos plenos, sino que tamén estarán presentes noutros actos da Diputación. Así que, benvidos para darse mellor servicio. Creo que están aí acompañándonos, porque teñen que ter unha cámara específica para eles. Así que, desde hoxe, a través da Asociación de Sordos de Lugo, a SORLU, daremos este servicio aos ciudadanos. Dito eso, empezamos co punto 1 da orde do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión do día 30 de xullo. Non sei se hai alguna cuestión á acta. E 20 de agosto, hai dúas, perdón. E 20 de agosto. Alguna cuestión ás actas? Non hai, sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Gracias. Por unanimidade. Pasamos ao segundo punto do día, que é conta xeral do orzamento da excelentísima Diputación Provincial e da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, correspondente ao ano 2018. Ditamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Economía, Recaudación, Facenda, Especial de Contas, correspondiente a la semana pasada, y le corresponde al Pleno la aprobación de la misma, la aprobación definitiva, una vez que se expuso al público, sin reclamaciones. Moitas gracias, señora secretaria. Ben, para expoñer como está a conta xeral, pois ten a palabra a doña Mayra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores diputados e señoras diputadas, medios de comunicación e público que nos acompaña. Traemos a aprobación da conta xeral do exercicio 2018 da Diputación Provincial e de Suplusa. Foi informada pola Comisión Especial de Contas pois o pasado 31 de maio, permaneceu exposta ao público na Secretaría Xeral durante un período de 15 días e 8 máis e logo foi publicada no Boletín Oficial da provincia o día 10 de xuño. Novamente se volveu a informar na Comisión Especial de Contas do pasado xoves e unha vez se aprobe en pleno vai a ser remitida ao Tribunal de Contas co que vai a concluir o proceso de tramitación. Polo tanto, é un documento que xa coñecen, que tiveron a oportunidade de consultar e de estudiar, e no que fundamentalmente, segundo se desprende do informe
de intervención se constata que cumplimos ca estabilidade orzamentaria, se ben superamos o límite que establece a regla de gasto, pero no anterior pleno pois vimos tamén de aprobar precisamente un plan económico financiero por este motivo. Pola miña parte, nesta primeira intervención, nada máis, dado que tenen pois, toda a información durante varios meses, ademais, á súa disposición. É un trámite administrativo, como saben. Nada máis. Moitas gracias, doña Mayra. Non sei se hai algún turno de palabra. Sí, doña Elena. Simplemente anunciar a nosa abstención e que renunciamos a debate. Moitas gracias. Don Efrén. Moi ben. Pois entón sometemos a votación. Votos a favor? 13. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada a conta xeral. Pasamos ao segundo punto da orde do día, ao terceiro punto da orde do día, que é a proposta de modificación do orzamento da Deputación 2019 vía suplemento de crédito. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la misma Comisión de Economía, correspondiente al día 19 de septiembre, y le corresponde al Pleno la aprobación de la modificación del orzamento que se dijo, con la tramitación que se prevé en el expediente. Moitas gracias, señora secretaria. Para exponernos este punto, ten a palabra outra vez doña Mayra. Moitas gracias. Pois aquí o que traemos é precisamente a aprobación de un suplemento de crédito, parte con cargo ao remanente líquido de tesorería e outra parte con cargo ás baixas que se produciron en obras, concretamente no plan de estradas, e é para que os concellos que incluíron obras do Plan Único no exercicio 2017 e que presentaron as contas xustificativas neste ano, pois como os créditos do 2017 non son incorporables ao 2019, dotar de crédito para poder aboarlles aos concellos esas cantidades. Nada máis. Moitas gracias, doña Mayra. Intervencións? Sí, doña Elena. Sen intervención tamén e anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias, don Efrén. Moitas gracias. Bueno, pues sometemos entonces a votación. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Queda aprobado a modificación de crédito. Pasamos ao punto número 4, que é proposta de aprobación se procede en relación co escrito do alcalde do Concello de Quiroga solicitando unha modificación ou sustitución dun dos investimentos incluídos no Plan Único da Corporación cos Concellos do ano 2018. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 19 de septiembre y le corresponde al Pleno, de acuerdo con el dictamen favorable de la Comisión Informativa, su aprobación. Moitas gracias. ¿Alguna intervención? Respetando a autonomía local, tanto no punto 4, 5 como 6, anunciamos un voto favorable ás peticións de Quiroga, Pedrafita, Ribas de Sil e Taboada. Moi ben. Don Efrén. Moi ben. Doña Pilar. Nos non utilizamos o turno e votamos a favor. Nos tres puntos tamén. Gracias. Pois entón sometemos a votación o punto número 4. Votos a favor? Unanimidade. Ben, entendo das intervencións dos voceiros de que o escenario é o mismo para o punto 5, por tanto, sometemos a votación, se lles parece, votos a favor. Unanimidade. E o mismo para o punto 6. Aquí, antes de someter a votación, non sei se vostedes se deron cuenta, pero hai un error, tanto na páxina 2 como na páxina 3 e na páxina 4, donde, estando falando do Plan Único 2019, se mete por o medio o ano 2018. Iso é claramente un error. Na páxina 2, encima do primeiro cuadro, pon Plan Único 2018, cando debería poñer 2019. En todo caso, sustituir aquí
onde pon 2018 por 2019. Entón, con esa corrección, sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos, unha vez que tome nota a señora secretaria, continuamos, pois, co punto número 7, que é a proposta de modificación, aprobación inicial de modificación do regulamento de organización e funcionamento da asesoría xurídica da Diputación Provincial de Lugo. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la misma Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 19 de septiembre y le corresponde al Pleno, tras el dictamen favorable de la Comisión Informativa, la aprobación inicial de la citada modificación. Muchas gracias, señora secretaria. Para expoñernos en que consiste esta proposta, ten a palabra doña Pilar. Moi bons días, señor presidente, bons días a todos os diputados e diputadas, así como os medios de comunicación e público que nos acompaña. Hoxe estamos nunha desas ocasións onde se chegan a este pleno decisións que resultan de calado para esta administración. Hoxe ven a pleno unha actualización técnica dunha norma xurídica organizativa dun departamento desta administración que dá razón de ser a mesma. A asesoría xurídica, como todos vostedes saben, naceu fai xa 7 anos e presta un recoñecido servicio discreto e constante a todas as administracións municipais da provincia, na que está incluída, por suposto, a propia Diputación. 7 anos nos que se conseguiu acadar unha prestación de servizo permanente, tecnificado e alleo aos vaivéns políticos desta institución, antepoñendo sempre o interés de cada administración consultante a calquera outra situación. Trátase hoxe de actualizar a norma que rexe este departamento en cuestións menores pero esenciais, actualizar a linguaxe de forma inclusiva e, sobre todo, preparar esta administración para as novas exixencias xa inminentes das novas formas de gobernabilidade. Neste sentido, o compliance público é unha exixencia para todas as administracións. As novas políticas e formas de prevención da corrupción é unha decisión unánime do Parlamento de Galicia e unha nova forma de traballar co Consello de Contas de Galicia. O próximo día 30 vaise a manter nesta casa a segunda reunión de traballo precisamente con esa institución autonómica. E é preciso neste campo que un departamento alleo á xestión do día a día da Administración, pero coa suficiente autoridade e grau de preparación, poida impulsar esas novas políticas e servir de canle co Consello de Contas nesta nova competencia que tal institución ten tras a reforma da súa lei de cabeceira. Penso que este punto resulta prácticamente alleo ao debate político. Estamos ante cuestións transversais que poden ser puntos de encontro, pero entre todos nós para unha mellora das nosas institucións, non só da Deputación, tamén do servicio que se preste a todos os concellos da provincia. Polo demais, esta actualización consiste basicamente en adaptar a norma á estrutura do departamento tras eses 7 anos de vida, homoxeneizando así a RPT e a norma regulamentaria, rematando con distorsións que dificultaban o día a día. Os aspectos máis característicos do departamento, as súas funcións consultivas e xurisdiccionais, en todas as ordes non se tocan, salvo para facilitar que máis xente acceda á consulta da asesoría, o que previsiblemente incrementará aínda máis o seu volumen de traballo. En definitiva, tras esta breve e técnica explicación, simplemente me gustaría rematar como empecéi, apelando a que esta reforma técnica e actualizadora, sen máis, tanto por relación ao exixido dende o Parlamento de Galicia e o Consello de Contas, como por relación á autoorganización dun departamento que está prestando servicio a todos os concellos da provincia, queda de novo, como sempre foi, fora do debate político. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Intervencións? Non hai intervencións? Sí, do Grupo Popular. Preguntei se había intervencións. Bueno, señor Balado. Sí, gracias. Bon día a todos. Bueno, pois, nós, efectivamente, atendendo ao punto este no que respecta ao regulamento da asesoría xurídica da Deputación
pois somos conscientes de que este servizo, pois, sobre todo no tocante aos concellos, é un servizo importante, que se presta dende esta Deputación, é de utilidade, é moitas veces descoñecido por moitos concellos e incluso tamén dende os órganos de goberno desta Deputación. Bueno, pois basicamente estamos conformes coas disposicións regulamentarias relativas á organización do servizo e tamén, sobre todo, nos textos que se recollen, no articulado que se recolle en relación coas funcións consultivas e contenciosas. Pero nosotros votamos en falta unha regulación de certos aspectos relativos ás custas procesuais que se conteñen no apartado 2 do artigo 26. Entendo que todo isto que aparece en vermello é o que se engade ao regulamento da asesoría xurídica da Deputación. No apartado 2 se dice que, efectivamente, deste artigo 26, se se obtivese unha sentenza con expresa condena en custas da contraparte, ingresaránse na Tesourería da Deputación Provincial de Lugo, dado que esta é a institución que presta o servizo de defensa en xuicio. Nós isto vémolo lexítimo, é dicir, se os concellos que efectivamente se benefician dun servicio que é pagado por a Deputación Provincial, cando sexan beneficiarios da condena en custas, pois entendemos que non é lóxico que ese diñeiro vaya para as arcas municipais, senón que debe ir parar a Tesourería da Deputación, como aquí ben se dice, porque efectivamente é a Deputación que paga a nómina dos funcionarios, a nómina dos letrados do Servizo de Asesoría Xurídica. Pero aquí plantéxase unha dúbida que a veces suscita problemas. Cando nun litixio, sexa do orden civil, laboral ou contencioso administrativo, no que unha das partes é un concello e efectivamente se fai preciso nomear un perito designado xudicialmente, pois o propio perito reclámalle a provisión de fondos dos seus honorarios ao concello en cuestión. Este concello pois adianta eses honorarios, ingreso na conta do perito, cando se taxan as custas procesuais, porque efectivamente hai unha condena en custas a favor do concello, aquí non se regula como se vai articular a devolución dese diñeiro a favor dos concellos, porque se evidentemente na taxación de custas entra a minuta dese perito que pagou previamente o propio concello, e ese diñeiro vai reverter a favor da Deputación Provincial, pois nós vemos que aquí, no artigo 26, que é onde se debera regular, non se regula como se vai articular a devolución destes fondos que vai percibir a Deputación a favor do concello que os adiantou previamente. E tamén queremos facer un pequeno fincapé no aspecto relativo á reconvención. Cando se formula unha demanda reconvencional ou contrademanda, só se regula no artigo 21 que se precisa a autorización do órgano da Deputación cando sexan litixios nos que a Deputación sexa parte, pero non se regula, en cambio, no artigo 37 o aspecto relativo á autorización que se precisa cando un concello litigue e queira formularse unha demanda reconvencional por parte dos letrados da Asesoría Xurídica da Deputación que litigan en beneficio do concello. Si vemos que se regula a disposición da acción procesual no artigo 22 tanto para a Deputación como no artigo 37 para os concellos, pero votamos en falta que esta regulación da reconvención que se fai no artigo 21 respecto á Deputación non se faga despois respecto aos concellos. Nada máis por esta primeira intervención. Moitas gracias, señor Valado. Don Efrén, non quere intervir. Doña Pilar. Moi brevemente, falaba na primeira intervención de que este é un documento prácticamente non técnico na súa totalidade e a miña intervención se baseaba neso, en dar unha somera explicación técnica ao mesmo. Como todos vostedes saberán, isto vai a ter un período de exposición pública, o correspondente período tamén de presentación de alegacións técnicas, e eu creo que ese é o momento para facer achegar todas estas propostas ás que está vostede facendo referencia. Dende logo, non vou a ser eu a que se pronuncie sobre determinadas cuestións técnicas recollidas no documento. Eso sí, reforzar a idea de que precisamente se ven a actualizar para o actual marco de demanda sobre a normativa na protección e defensa das administracións públicas e tamén nesa actualización da linguaxe. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Valado. Quero o segundo turno.
Sí, nada máis, moi brevemente, para reiterar eso, se fixemos esta manifestación, pois efectivamente é porque entendemos que se pode recoller ou se pode, con independencia de que, lóxicamente, pois nos asiste o dereito a formular as reclamacións por escrito. Moitas gracias. Doña Pilar, quere usted rematar? No, moi ben. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada a proposta inicial de modificación do regulamento da Organización do Funcionamento da Seguridade Xurídica. Ben, pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia a implementar melloras que garantan a seguridade na estrada autonómica LU 636 que une Sarria con Becerreá. Para expoñernos esta iniciativa, ten a palabra don Pablo Rivera. Moitas gracias, señor presidente, señoras e señores deputados. Dar a benvida nesta ocasión a Sorlo, como dixo o presidente, nesta nova andadura. Vaya por riba, inicialmente, que non vou utilizar nin a empregar os 6 minutos, de que se trata de unha moción que leva o Grupo Socialista dende un punto de vista estritamente constructivo, de que se sumen todas as forzas políticas con representación nesta institución, na que se reivindica unha cuestión dende o punto de vista da seguridade, unha primeira necesidade de arranxar de maneira integral unha parte ou máis ou aproximadamente a metade da estrada LU 636 que une os concellos de Sarria e Becerreá, como moi ben dixo o presidente. Como moi ben saben moitos dos que están aí, esta estrada estaba chamada a ser o acceso natural á A6 de moitos veciños e veciñas da comarca de Sarria e en sentido inverso de moitos dos veciños dos Ancares lucenses de unha vía de conexión co sur da provincia. E durante os últimos anos vemos que, desgraciadamente, esta estrada, como dicía, que une Sarria con Becerreá, tense convertido nun auténtico perigo, sobre todo a partir do quilómetro 16 ou 17 aproximadamente, donde se chega cunha estrada dun ancho considerable e se converte aquelo nun auténtico embudo. Se, ademais, esta situación temos en conta que se agrava no inverno, debido a que o mal estado da calzada, o estreita no que se atopa, e o esvaradío que se converte aquelo en viondas de seguridade, pois está moi lonxe de convertirse naquelo que se predicaba inicialmente. Polo tanto, todos coincidiremos, incluído o propio señor Feijóo, que foi o que puxo a primeira pedra cando era conselleiro de Política Territorial aló por ano 2003, que é necesario desenvolver con certa urxencia algunha actuación con carácter integral que mellore a seguridade neste vial, con mellorado firme, ampliación naqueles casos da estrada que se considere necesario, cunetas, sumidoiros, saneamento, sinalización vertical, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, a nosa proposta é moi clara, é instar a Consellería, sen ningún tipo de acritude, pero sí que a que ten a competencia de infraestructuras, a que acometa con certa premura debido ao número elevado de accidentes que se producen e se levan recollidos todos os anos, co obxectivo tamén de evitar algunha desgracia maior, de acometer esas melloras que garanten a seguridade nesa estrada LU 636. Esta é unha proposta, insisto, que trata de sumar todos os esforzos das forzas políticas. Lóxicamente, está dirixida a Xunta de Galicia, que é quen ten a clara competencia nesa estrada, e creo que é unha vía de comunicación importante que a que temos que defender e temos que apoiar entre todos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Intervencións de algún grupo? Sí? Ten a palabra, señor Núñez. Bos días, señor presidente. Bos días, señoras e señores diputados, todo o público presente. Facer unhas puntualizacións á descripción do estado da carretera. É certo, e coincidimos no diagnóstico que acaba o señor Rivera de facer. Tamén é certo que prácticamente o peor da carretera son os, se tomamos como orixe en Sarria, son os 8 últimos quilómetros, chegando a Becerreá. Hasta ese punto a carretera está é certo que os 17 primeiros quilómetros máis ancho, do 17 ao 24 aproximadamente, con un riego en
en aglomerado un quente que se fixo recientemente. É certo que lle falta anchura, pero ten correctamente a señalización tanto horizontal como vertical. Todo isto non excluye que, evidentemente, é unha carretera, é un proxecto, como ben dice, para a comarca de Sarria importante para a comunicación coa A6. Sí que é verdad que conta tamén con comunicación a través de Nadela en dirección a Coruña e a través de Pedrafita en dirección a Madrid. Pero todo isto non é óbice, non obsta para que sea unha obra de primeira magnitude e de primeira urxencia. A Xunta de Galicia non se está olvidando da rede autonómica. En este momento hai dúas obras moi importantes que están en marcha, que se van a realizar en breve, que son o corredor desde Sarria a Puebla de San Xulián, o desdoblamento. Está tamén na última fase de exposición medioambiental a carretera que vai de Folgoso de Seoane a Caurel, que son autonómicas. Fixáronse outras pequenas reparacións, tamén en Fonsagrada se está actuando, un pouco por referirme á zona xeográfica da que falamos. Tamén se fixo unha reparación con aglomerado en quente na carretera de Becerrea a Quiroga, o sea que por parte da Xunta estáse traballando. Estáse traballando tamén coas empresas de conservación que están ao día, e podolles asegurar que a carretera está perfectamente conservada, ten algúns baches aislados que están señalizados xa para rebachar, por certo, e as cunetas e beirarrúas perfectamente desbrozados e limpas. Non é o caso, por desgracia, da red provincial, que en estes momentos nos atopamos prácticamente sin desbrozar as vías provinciales. Deixamos pasar todo o Ombrao, que é unha época evidentemente con moito máis tráfico, porque nos visita moita xente de fora, co agravante de que son menos expertos en conducir en carreteras de montaña, e o estado de conservación, cando menos, é discutible en gran parte dos kilómetros das carreteras provinciales usoditas. De todas formas, desde o Grupo Popular anunciaron o noso apoio á moción, como non pode ser de outra maneira, e solicitar tamén que a Diputación arrime o ombro e axilice tanto os desbroces como o mantemento das carreteras. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Don Efrén, ten a palabra. Hola, moi bo día, señor presidente, señoras deputadas e señores deputados, membros da prensa e público que nos acompaña. Ben, sobre a moción, eu creo que quedou claramente exposto. Eu, como sarriao, engadir o certo de importante que sabía para a comarca de Sarria, de comunicación con os Ancares, e creo que neso podemos estar todos de acordo que é unha vía principal, cando menos para aquela zona. Congratularnos de que vaya a haber unanimidade nesto, porque o noso grupo tamén o vai votar a favor, pero claro, que nos aproveiten esta moción para falar do desdoblamento do corredor, como sarriano, pareceme unha tomadura de pelo, porque o que hubo con o corredor foi non sei cantas noticias, desde canto leva Feijóo anunciando o desdoblamento, e só hai fume. Que nos veñan ahora, traen os compañeros do Grupo Socialista unha moción sobre unha carretera que é indubidable que hai que arranxar, e que nos saque o tema do corredor como que está feito, como que é unha realidade. Home, cando menos teño que decirlle que me parece unha tomadura de pelo, polo menos os da comarca de Sarria. Entón, bueno, volvo. Como sempre desvían as mocións, temos que falar de outras cousas, pero volver a decir que estamos completamente de acordo con a importancia do arreglo desta carretera, que nos parece moi ben que a Xunta faga máis cousas e o seu traballo, pero que esperamos que tamén se faga esta obra. Moitas gracias, don Efrén. Don Pablo, segundo turno. De maneira moi resumida, é certo un pouco que decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que sacar o tema dos desbroces e do corredor parece un pouco ridículo. A moción é clara, aparte non só o dixo o presidente do Partido Popular no anterior pleno, sino que había unha sublime crónica que se fixo o día seguinte do pleno anterior, no que utilizaba un símil futbolístico para falar de como habían cambiado as condicións de xogo. Ora non estamos nun terreno embarrado, estamos nun terreno de xogo perfectamente claro no que debemos de xugar, e hai que cinguirse o que é a moción.
Insisto, falar do corredor, como aquí hai varios xente da comarca de Sarria, que a proposta do corredor desde o ano 2013 se a facer unha autovía dende Pobra de Sanxiao a Sarria será para que o señor García e o señor Efrén e eu coincidamos e nos saludemos por o camiño, cando sabemos que os informes de tráfico dicen que o mellor índice de perigosidade e de fluxo de tráfico entre Nadela e Pobra de Sanxiao. Pero, bueno, ese é outro debate, tocará outro día, puideron presentar e falar destas mocións. Volvo ao tema, falaba o señor Feijóo cando tomaba posesión que iba a ser a investidura, a legislatura do rural, que máis rural hai que a comarca de Sarria e a comarca dos Ancares, hai outras máis, pero neste caso hai que fomentar a creación de vías de comunicación que estén en bon estado, que garantan a seguridade, que non sean un perigo para a circulación, e non hai mellor maneira que esa para garantilo, sobre todo cando estamos falando da salida natural á 6. Así que non reitero moito a cuestión, creo que hai que traballar a prol de defender iniciativas que afonden no rural, creo que esta é unha delas e creo que debemos ir todos en sintonía, o cal me alegro que ao final o Partido Popular tamén os ten. Moitas gracias, señor Rivera. Non sei se quer intervir o señor Núñez. Sí, moi brevemente, simplemente para respostar as intervencións dos dos diputados, no sentido eu falén do desdobramento da carretera como un proxecto que está nas súas últimas fases, non falen de ningunha obra feita. E tocante ás carreteras, ao estado das carreteras, pois eu creo que é perfectamente pertinente, porque circulamos por todo tipo de carreteras. Non circulamos na zona da montaña dos Ancares, non circulamos solamente hacia Sarria, circulamos fundamentalmente polas carreteras provinciales. E é lógico, é natural, pertinente, que un alcalde de un concello da montaña se preocupe polo estado das súas carreteras. Por certo, algunha delas dificilmente se pode circular. Repito que non é o caso desta. Despois de decirlle que estamos de acordo en todos os puntos que expón usted na súa moción. Pero falamos de unha cousa diferente, evidentemente. Falamos de que hai que conservar as carreteras todas. E as carreteras, para conservalas, hai que dedicar cartos e esforzo a elas. Rematou. Pois moitas gracias. Non Efrén? Renuncio o turno. Non Pablo? Efectivamente, alégrome que dunha vez por todas o Partido Popular, será que se están achegando as eleccións, pois se molle, se quite as luvas para cazar os ratos, ao final apoio unha moción do Grupo Socialista, así que pois benvido sexa o que sea construir, sexa en positivo, e sexa polo ben da provincia, inda que nesta volta pois a competencia recaiga noutra administración como a Xunta de Galicia. Moitas gracias. Sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Ben, infórmolles as señoras e os señores diputados que as mocións seguintes, a 9 e a 12, versan sobre o mesmo asunto, e a 10 e a 11 tamén, por lo tanto, haberá un debate conxunto, aínda que a votación sexa por separado. Pero as dúas mocións do Xabaril debatiránse conxuntamente e as dúas de Alcoa conxuntamente. Por tanto, empezando pola primeira delas, que é a moción, punto número 9, moción do Grupo Provincial Socialista, que insta a Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia para as medidas a tomar en relación cos danos provocados por o Xabaril, e a 12, que é a moción do Grupo Provincial Popular relativa á adopción de medidas para o control da poboación do Xabaril. Atendendo a rotación que establece o regulamento, antes empezou o señor Rivera, agora que empece doña Elena. Se me permite, primeiro unha cuestión organizativa antes de iniciar no debate da sesión. A voceira do Grupo Socialista acaba de facernos unha entrega dunha emenda a esta proposta. O artigo 112 do Reglamento Orgánico regula o procedemento para a presentación de enmendas. Pero ese texto, tendo en conta, ademais, como vostede con moita claridade intenta sempre explicar as novas reglas de xogo, temos que ceñirnos á acta da Xunta de Goberno da sesión ordinaria de 9 de agosto do 2019,
que establece os criterios interpretativos para non errar pois na interpretación, valga a redundancia, desos artigos do regulamento. Concretamente, no 112, explícasenos, acta que teñen todos os membros, polo menos, evidentemente, os que estaban nesa sesión, explícasenos que as enmendas deben de estar presentadas con un día de antelación e por escrito. Simplemente, como unha cuestión organizativa e pensando nun futuro, si nos gustaría saber si estas enmendas están válidamente presentadas e, por conseguinte, despois, no sentido da votación, pois teremos que telas en conta, ou si interpretamos mal esa acta que se nos entregou no seu momento e esta presentación de enmenda adolece dun defecto de forma. Moitas gracias, señora Cándido. En todo caso, non hai ningún problema, porque eu creo que é unha cuestión, ademais, que eu creo que este regulamento hai que darlle unha voltiña. E as enmendas, se o grupo propoñente da iniciativa non as acepta, de logo para min, non se vota. Por qué? Porque non lle podemos cambiar o sentido á iniciativa do grupo propoñente. Por tanto, se vostede non acepta a emenda, non hai problema. Non acepta e se vota a súa iniciativa e... Sí, señor interventor. Señora secretaria. Perdón, igual la que no me expliqué fui yo. Yo considero que una moción no viene dictaminada. Es distinto. Yo el criterio interpretativo es el artículo 112. Esa fue mi intención. Igual no me expliqué bien. Y lo digo a raíz de un problema que surgió en una comisión informativa. Recién llegada yo aquí, que todavía no conocía muy bien el reglamento orgánico. Y ahora, pues tampoco, porque no hay mucho tiempo para estudiar. Pero yo considero que las mociones son distintas y tienen una regulación específica en el artículo 130 y siguientes. Entonces, podemos presentar mociones en la misma sesión plenaria. Enmendas, sí. Sí. Solamente se requiere el registro el día anterior. Non se pise, por favor. Remata usted e logo... Los diputados tienen derecho a presentar enmendas de adición, supresión o modificación aos dictames o propostas de acordo. Para mí, eso forma parte de cuando se lleva a una comisión informativa. Las mociones no van a comisión informativa y yo interpreto que es una regulación distinta, que viene recogida en los artículos 130 y siguientes. De hecho, asistí a muchas sesiones plenarias en las que hubo enmiendas y se proponían in voce, a veces. Y todos las aceptaron. Pensé que ese tema era pacífico. El que entendí que no era pacífico eran las enmiendas a los dictámenes. Por eso hice esa aclaración. No sé si me he explicado con claridad. Sí, simplemente para un futuro y que quede clarificado. Vale. Entiendo que podemos presentarla en la sesión plenaria siempre que sea una moción. Exacto. Bien. Muchas gracias. Sí, sí. Yo creo que me he explicado. Voy a hacer 9 meses en esta casa. Las enmiendas las he visto siempre in voce. El único problema que las he visto in voce, presentadas en el mismo momento o en el mismo día un rato antes. El problema surgió en una comisión informativa en la que creo que había algún diputado todavía ahora, por una enmienda a un asunto que iba a la comisión, que después ustedes, creo que cuando aprobaron los presupuestos, que yo todavía no estaba aquí, los discutieron y acordaron entre todos un plazo más largo. Bueno, pero en todo caso... Y por eso viene ese criterio interpretativo. En todo caso está claro, hai o que son expedientes que teñen que ir a dictamen da comisión, hai que facelo, como usted dice aquí o artigo 12, e cando son mocións que non son dictaminadas, pois hasta o propio pleno, hasta o momento do debate, se pode facer ou por escrito ou in voce. Se pode usted propoñer unha cousa que se acepta o grupo propoñente, pois se votaría e se engadiría ou non. Vale? Quedou claro? Bueno, pois entonces, seguindo co... Non, xa está. Seguindo co que estaba dicindo antes, para que todos os grupos roten nas iniciativas que empezan, a seguinte empezará o grupo de BNG, por tanto, para expoñer a súa iniciativa e opinar o que queira sobre a outra iniciativa presentada do Grupo Socialista, ten a palabra a doña Elenia. Non vai ser usted, doña Elenia?
E que sería conveniente que me digan quen vai intervir, porque se non dou a palabra a alguén, despois non vai intervir. Entón, o normal é que digan quen vai ser o voceiro en cada grupo, non ter que adiviñalo eu. Entón, vai ser o Agustín Bamonde... Sí, pero os voceiros do Partido Popular son todos vos, pode intervir calquera. Pero mire, o mellor don Agustín Bamonde, usted xa sabe que nos conocemos fai moito tempo, incluso debates en comisións no Parlamento e tamén en plenario, e cando un vai ser portavoz de algo, ten que dicir quen vai ser o portavoz de algo. Por tanto, non hai ningún problema. Temos usted a palabra, pero é bo que sapamos quen vai ser o portavoz de cada iniciativa. Vale, ten a palabra. Unha incertidume que se elimina con rapidez. Tamén eu me queixo, señor presidente, deste tema de presentación das mocións que a min me parece que representan un pouco de filibusterismo. Eu, que teño que defender a nosa iniciativa, non teño nin idea de cal é a emenda que está presentando ou que acaba de presentar o Partido Socialista. Eu creo que a lealdade institucional, se se trata de emendas in voce que poden xurdir no turno do debate, pois efectivamente se poden admitir. Unha emenda que se presenta por escrito que non se lle entrega aos grupos con antelación suficiente, polo menos para poder examinala, pois a mí me parece que é un pouco de falta de lealdade institucional. En calquera caso, e outro cada un vai ao seu, eu vou ao meu, eu vou, polo tanto, defender a iniciativa que presentamos e tratar, pois, lóxicamente, tamén de falar da iniciativa do Grupo Socialista. Dúas mocións sobre un mismo tema, un tema grave, un tema preocupante que afecta fundamentalmente o rural de Galicia, tamén o urbán, aquí en Lugo, en Oviedo, en outros sitios, parece que os xabaríns tamén están campando polas áreas urbanas, pero fundamentalmente o rural de Galicia. Os nosos labregos e gandeiros empezan a estar preocupados, alarmados e mesmamente cabreados pola falta de solucións ou pola escasez de solucións a un problema grave que lles está acuciando permanentemente. E agora, os grupos políticos da Deputación plantexan o tema desde mocións ou desde iniciativas diferentes. Eu espero que podamos chegar a unha solución de concordia, porque senón esos labregos e gandeiros van entonar aquela célebre copla entre todos la mataron, ella sola se murió. Se non somos capaces de chegar a un acordo en relación co tema do xabaril, a verdad que a nosa labor en esta institución podría poñerse en tela de xuicio. Presentamos nosotros unha iniciativa. O Grupo Provincial Socialista reacciona presentando outra iniciativa alternativa. Hai que recoñecerlle ao Grupo Socialista rapidez de reflexos, pero tamén vista corta. Se foran cazadores, habería que decir que son vostedes de gatillo rápido, pero de pouca puntería. Gatillo rápido e pouca puntería porque, en realidade, vostedes presentan unha moción, permítanme decirlo, dende o respeto, unha moción rañicas, unha moción de estereotipo, reproduce en realidad o mesmo que xa ten plantexado Unións Agrarias e outras iniciativas deste tipo. É unha moción que eu diría, dentro do maniqueísmo actual, en realidade unha moción dirixida a construir un relato de culpabilidade no que se sitúa a Xunta de Galicia. As dúas únicas solucións que plantexan vostedes son as solucións simples de sempre. Tiro ao xabaril e indemnización de danos, é dicir, entrar na espiral da que non sairemos nunca porque unha cousa vai alimentando a outra. A nosa moción é moito máis amplia que a de vostedes. Entendemos que o do xabaril é un problema xeral, un problema que non se pode reducir exclusivamente nin á Xunta de Galicia, nin siquiera a Galicia, porque afecta a gran parte de comunidades autónomas de España. Un problema xeral que fai que nosotros plantexemos a moción dende a idea de crear sinerxias coa participación de todas as administracións do Estado para elaborar unha estrategia común para combatir este problema grave do xabarín. Non tratamos de excluir nin tampouco de eludir as responsabilidades que poda ter a Xunta de Galicia, que lóxicamente as está cumplindo.
Pero sí que pedimos a implicación do Estado central. Claro que pedimos a implicación do Estado central, porque miren vostedes, o xabaril, naturalmente, que representa danos aos labradores e gandeiros. O xabarín presenta tamén implicacións en relación cos terreos, en relación coa seguridade das persoas, coa biodiversidade, coa alteración do equilibrio ecolóxico, coa propagación de enfermedades, singularmente a peste porcina e, polo tanto, a necesidade tamén de relación cos países veciños de Francia e de Portugal. Con esas premisas, non é de recibo que o Estado central, que os Ministerios de Agricultura e de Transición Ecolóxica estean alleos á solución do problema do xabarín. Deben de participar en esa solución e nosotros pedimos a implicación dos mesmos en cuestións que son absolutamente de caixón. Primeiro, a elaboración de un censo oficial. A elaboración dun censo que vostedes piden que a realice a Xunta de Galicia, que nosotros entendemos que debe de ser realizada, por suposto, con participación de todas as comunidades autónomas, incluída a Xunta, pero fundamentalmente tamén por parte do Estado, que, lóxicamente, ten que aportar fondos se é necesario facer un plan de carácter xeral con criterios idénticos para poder artellar solucións concretas. A elaboración dun plan de xestión do xabaril, a creación dunha conferencia sectorial específica, que xa se está traballando en esos temas simplemente desde o punto de vista da coordinación e nosotros creemos que se debe de avanzar en ese tema. Que pedimos a participación de concellos, a participación de diputacións, na medida que lles corresponde singularmente manter os terreos libres. Pedimos tamén, lóxicamente, a participación dos estamentos sociais, como de cores de caza e tamén asociacións agrarias e gandeiras. A súa moción e a nosa coinciden en moitos puntos. Os 4 primeiros son idénticos. Os outros poderíamos chegar a un amaño. Eu, a duda que teño, que temos... Presidente, tamén na acumulación de dúas mocións... 10 segundos para rematar. Bien, pois remato. Me dá a impresión de que vostedes teñen medo a implicar o Goberno central. Fai poucos días, un columnista avezado falaba das dúas almas do PSDG. A alma autónoma, os alcaldes que defenden aos seus representados e aqueles que se plegan ás decisións do Goberno central. Eu espero, confío do señor presidente, que sexa capaz de ter esa autonomía e defender a provincia de Lugo e os seus intereses por encima dos intereses do Goberno central. Moitas gracias. Non lle quepa dúda que defenderemos os intereses da provincia por encima de calquer outro. Non lle quepa ningún dúda. Se todos facemos o mesmo, estou seguro que vamos a ir en boa línea. Doña Elena, tiña usted razón cando falaba do 112, pero tamén no 132 dice: as mocións poderán ser emendadas por calquer deputado antes de que comece a súa deliberación. E, dice, no caso de que o asinante da moción acepte a emenda, entenderase que sustituye ou se incorpora aquela para os efectos de debate e votación. Por lo tanto, iso está regulado no 132, que se poden presentar na propia sesión hasta o inicio da deliberación da iniciativa. Era por aclarar o tema. Moi ben, doña Pilar, ten agora o seu turno para expoñer a iniciativa ou opinar sobre a do Partido Popular. Moitas gracias. Dende logo, por comenzar cunha puntualización, nos non reaccionamos a unha iniciativa do Partido Popular. Créame, señor Bamonde, traballamos de cas luces largas e non temos nada que ocultar nesta moción, que ven da man en apoio a unións agrarias, a unha organización profesional agraria que está facendo unha importante labor nalgo que vostedes obvian na súa moción, que é a defensa do noso rural e precisamente daqueles afectados máis de preto polo xabaril. Estánse recollendo firmas por toda Galicia cunha finalidade clara de presentar unha proposición non de lei ao Parlamento de Galicia precisamente para modificar a lei de caza no aspecto referido aos danos causados por xabaríns e en 2 aspectos claves. Primeiro, nos accidentes en carretera, que a ninguén lle pasa inadvertido que isto é algo fundamental, e tamén os danos en colleitas e no agro en xeral, algo do que, repito, vostedes esquecen falar na súa moción. E digo que vimos, e orgullosos, ademais de facelo dunha organización profesional agraria, porque, dende logo, serán os que máis de preto reciben e perciben os danos do xabaril, e cando fan esta proposta, precisamente, son eles os que nos trasladan a necesidade de levar este debate ao ámbito público e facelo nas diputacións, nos concellos e donde se poida. E, ademais, fano
porque, según eles mesmos manifestan, a día de hoxe a Xunta de Galicia deslígase dos problemas dos accidentes provocados por estes animais e os tecores de caza están nunha situación complicada, posto que non poden facer batidas se non as autoriza o Goberno galego, pero tampouco atopan aseguradoras que se queiran facer cargo do seguro porque estamos a falar de moitos cartos. Estos son declaracións de representantes deste sindicato que é o que a nos move neste caso, conscientes da necesidade de actuar con este tema en Galicia e, ademais, estamos seguros de que a vostedes non lles vai a costar demasiado aceptar a nosa emenda que é de sustitución, eso sí, e que creo sinceramente que poderán aceptar. Miren, moitos de vostedes participaron en reunións promovidas por este sindicato, algún de vostedes está sentado nesta sala, estou segura de que compartía moito do que se dicía neses encontros. Eu creo que é doado que vostedes acepten esta proposta de emenda de sustitución para modificar a súa, porque non dista absolutamente ningún punto, ningunha coma da que foi aprobada na Deputación de Coruña por unanimidade de todos os grupos e votada a favor tamén por vostedes. Gustaríame facer un breve inciso e é que xusto antes do punto primeiro faltaría por poñer instar a Xunta de Galicia, evidentemente. Pero, a partir de aí, creo que os 4 puntos que se propoñen son de consenso, son de acordo, xa foron votados por vostedes, tamén por nós e por outras forzas na Deputación de Coruña, e non debería de haber ningún problema para que vostedes aceptaran. Se isto se produce, van a contar con o noso voto favorable. De non ser así, xa lles anuncio que non, porque o único que fan na súa moción é convertir un problema que teñen moitos gandeiros e moitos veciños e veciñas desta provincia, pero tamén de toda Galicia, nunha cuestión meramente política como unha fronte de ataque ao Goberno central. A vostedes só lles convén que o Goberno central actúe nestes asuntos cando vostedes non gobernan ali. E nós esa tese non a compartimos, non a vamos a avalar co noso voto e por eso sí lles facemos unha proposta para sustituir os puntos de acordo, repito, por outros que xa foron aprobados por vostedes, por nós e por outras forzas políticas noutra diputación que é a de Coruña. Polo momento, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Efrén. Sí, ben, estamos de acordo que a problemática do xabarín é grave e non hai que obviar para falar desto que é a problemática que ten o rural galego. O despoboamento no rural galego fai que este tipo de problemáticas se agudicen, porque cada vez hai menos terras en traballo e fai que o xabarín teña máis espazos para andar, para reproducirse. E entón, bueno, vai un pouco a pescadiña que se morde a cola. Non hai políticas para que o rural se reactive, non se promociona o rural galego, máis alá das campañas mediáticas da Xunta de Galiza, sigue despoboándose e cada vez os que quedan no rural teñen máis problemas para subsistir. Na moción do Partido Popular parece que a Xunta de Galicia pasaba por ali, non? Porque fala, o único que di, instar a Xunta a seguir traballando, non, cambiei a moción, teño aquí. Bueno, instar a Xunta que siga colaborando cos damnificados. Bueno, podolles dar un dato. A liña de axuda da Xunta son 600.000 euros e os danos calculados que ocasiona o xabarín anuais en Galicia son de 15 millóns. Quer dizer, entón a Xunta o mellor ten que facer ver se iso é axuda. Iso é o que queren que siga facendo, que aporte 600.000 euros a un dano de 15 millóns. Bueno, creo que o mellor hai que facer algo de autocrítica. Se estamos de acordo que hai un problema, aunque goberne o seu partido unha institución, o mellor deberíamos exixirlle un pouco máis de esforzo á Xunta. Mira, é urxente que se faga un plan, un estudo sobre os danos do xabarín, e que non sexan os labregos os únicos que teñen que pagar estes danos, porque, como ben vos decía, esa diferencia entre os 15 millóns e os 600.000 van ao peto da xente do rural deste país.
Hai anos, cando gobernaba o bipartito a Xunta de Galiza, puxese en marcha un plan de xestión do lobo, que hoxe debería ser revisado, pero ao mellor a liña tiña que ir por aí. Ao mellor a Xunta debería encabezar un plan de xestión da problemática do xabarín que teña en conta toda a problemática actual e que plantexe solucións técnicas, pero con un estudio serio, non este toma e daca de que parece que si é culpa de Madrid ou é culpa da Xunta. Ben, a Xunta ten as competencias, fagan un pouco de autocrítica tamén. E nesta primeira intervención pouco máis que engadir, solo decir que o mellor en vez de esa toma e daca de quen é culpa, creo que a Xunta debe liderar esta problemática, quen ten as competencias. Noutras épocas a Xunta con problemáticas similares liderouna, como ben lles digo, con o plan de xestión do lobo, pois copien, xa hai xente que traballou en problemáticas parecidas e asumiu o seu traballo, pero que non parece, vostedes parece que a Xunta é un convidado de pedra, non? Que ve a problemática dos galegos e como moito decirlle, oiga, solucionen. Bueno, pois a nos valdría nesa moción se fixera algo de autocrítica con a Xunta de Galiza. Moitas gracias, don Efrén. Señor Bamonde, segundo turno. Sí, moitas gracias, señor presidente. Bueno, señora Porto, teño que rectificar. Dixen antes que eran vostedes de refrexo rápido, agora vexo que son tardíos. Realmente eu presentolle unha moción e vostede me contesta sin argumento de ningún tipo, pura e simplemente reproducindo a posición de Unións Agrarias, que nosotros respetamos, pero que obviamente non fai falta que ella defenda a naide porque ten capacidade para facelo e así o vai a facer no Parlamento. Eu esperaba que vostede fora capaz de presentar aquí argumentos en defensa da súa posición e da súa postura. Comparto co señor Castro, pois efectivamente o problema de despoboación do rural, o problema grave que o está acosando, a presencia do xabarín é un dos problemas máis que inciden no rural. Eu pregúntolle a vostede, señor Castro, e pregúntolle tamén á señora Porto, e precisamente ese problema grave non merece tamén a implicación e a atención do Goberno central, a atención de todas as administracións, a implicación de todos e cada un das administracións públicas nun problema que nos afecta a todos, é tanto pedir, efectivamente, que o Estado central se faiga partícipe e se faiga colaborador da loita contra o xabarín. Estou de acordo que a Xunta non debe de eludir a súa responsabilidade, que a Xunta ten que asumir as súas competencias, e nosotros non o estamos negando. E, de feito, cando é necesario leválo adiante, o estamos facendo. Aquí en Lugo teñen exemplos. Aparecen os xabaríns diante da muralla e ten que ser a Xunta que, dunha maneira ou outra, artelle unha solución ao respecto. Vostedes, en cambio, señora Porto, non fan tanto os deberes. Aquí mesmo en Lugo, miren vostedes, falando dos danos do xabaril en terreos urbanos, a responsabilidade do Ayuntamiento a facerse cargo deles. Estáse facendo cargo a Xunta de Galicia. Axuda non prestan moitos, as asociacións de animalistas queixanse de que a Diputación lle rexeitou unha axuda de 200.000 euros que solicitaron ao respecto. Por lo tanto, a colaboración ten que ser de todos. En canto ao fondo de corresponsabilidade, as participacións, eu estou de acordo que, lóxicamente, fai falta fondos para indemnizar os danos que causan os xabaríns, pero non se pode convertir a política de indemnizacións na única política de combate do xabarín, porque senón, dentro de pouco, o que vamos a facer é conseguir que a xente atraiga os xabaríns ás súas fincas para vivir da cultura da subvención, reclamar subvencións en lugar de combatir realmente o problema. Por eso, o que hai que facer, en realidade, é medidas que permitan combatir con carácter xeral este tema. E xa, para finalizar, unha cuestión, señor presidente, eu levo oído desde o primeiro momento que está aquí, que quere vostede facer da Diputación unha institución digna, unha institución grande. Pero mire vostede, resulta que en cuestións como o de Alcoa, as Pontes, os cartos que lle debo o Goberno Central á Xunta de Galicia, se pon de perfil e non dice nada. En competencias quere vaciar a Diputación de competencias como as de dependencias, suplusa e demais. Señor presidente, parece que vostede quere facer a Diputación grande, pero grande á maneira dos pozos, que canto máis terras lles quitan, máis grandes se fan. Vaciando competencias, poñéndose de perfil, lóxicamente non conseguirá facer desta institución unha institución grande. Moitas gracias. Eu estou seguro que vostede quere... Se lle deixei aumentar un pouquiño porque me estaba criticando a mí, senón se non lle hubiera deixado. Así que para que vexe que son generoso.
Moitas gracias, señor Bamonde. Doña Pilar, ten o seu turno. Ben, o certo é que vostedes veñen con esta moción adicándose a espallar porque a Xunta de Galicia non ten claro o que ten que facer co xabaril, ou máis ben o que quere facer co xabaril, porque o que ten que facer este ben claro na legislación e as competencias son propias da Xunta de Galicia. E dedícanse a espallar con ese tema e a disparar cando vostedes non están no Goberno Central, xa o dixemos na primeira intervención. Coincidimos na base argumental, pero vostedes utilizan esta cuestión como punta de lanza, novamente, para disculpar a Feijóo, incluso máis que para atacarlle ao Goberno Central. E nós non compartimos eso. Mire, primeiro, vostedes esquécense de protexer os afectados. Por eso nós decimos orgullosos, porque non, que apoiamos esta iniciativa de Unións Agrarias que defende a gandeiros e agricultores e tamén os responsables dos tecores. Vostedes esquécense de compensar os danos, de orzamentar na Xunta de Galicia e orzamentan únicamente con 600.000 euros, onde as perdas acadan os 15 millóns de euros. E iso ten que facer a Xunta de Galicia. Esquécense de que é a Xunta de Galicia a que ten competencias claras para poñer en riba da mesa esas medidas ás que vostede facía alusión no último momento da súa intervención, medidas eficaces para controlar a expansión descontrolada que ten o xabarín. Vostedes disparan cara arriba, esquécense de que as competencias autonómicas son únicas, exclusivas de Galicia, mentras poñen como remedio o uso de xaulas, a caza con arco, e agora, ademais, chegan aquí á Deputación de Lugo espallando, non só sobre o tema do xabaril, senón sobre todo o que se lle ocurriu. E mire, eu creo que o terceiro é casi que o máis importante. Esquecen a coherencia. E rexeitan a nosa emenda, que foi punto de acordo claro na Deputación de Coruña, no que o seu grupo votou a favor. E vostedes esquecen a coherencia, e isto a nivel particular xa seu, a coherencia, digo, porque cando en Vilalba se debatían mocións sobre o xabaril, vostede manifestábase claramente con un voto en contra a exercer determinadas medidas de control sobre o espallamento da poboación de xabaril. Feijóo non lle ten un proxecto de país, non ten un proxecto para desarrollar o territorio, e Galicia e Lugo necesitamos menos propaganda en favor do rural, menos aliados desa propaganda que se fai dende a Xunta de Galicia e, dende logo, poñer en riba da mesa máis compromiso. E nós, como lle dixen ao principio desta segunda intervención, compartimos a base argumental, o que nos trae e fundamenta para vir a este pleno cunha moción para modificar o que está acontecendo coa poboación de xabaril, pero, dende logo, non compartimos os seus puntos de acordo disparando solo nun sentido. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Cafrén, ten o seu turno. Ben, solo manifestar o meu extraño de que o Partido Popular crea que a xente que vive no rural son unha especie de pillos, porque vostede diz que se hai medidas de axudas para o xabarín que van como que falsear. Mire, eu creo que a xente que vive no rural, cando menos, merece un respeto, porque siguen vivindo nunhas condicións que son moi difíciles e os que quedan, o mellor deberíamos non insinuar que só queren vivir de subvencións, porque eu non coñezo a ningún labrega ou labrega deste país que chegue á súa finca con destrozos do xabarín e que se alegre porque dice, e agora vaime pagar a Xunta. Home, creo que hai que darlle un punto máis de seriedade. Podemos estar de acordo que as medidas de axuda non poden ser as únicas, pero neste momento non poden ser os labregos e labregas as que sufran. E para compensar os daños que hai agora, actuales, os de hoxe, os que se produzan mañá, as únicas medidas inmediatas son as de compensación económica por esos danos. E creo que podemos coincidir que ningún labrego ou labrega vai falsear os daños nos seus cultivos ou vai botar o xabarín para que lle paguen os danos. Creo que deberíamoslo tomar con un pouco máis de seriedade. Seguramente non era o que quería decir, espero que o aclare, porque me parece grave que diga que si hai política de axudas que vai haber unha especie de pillería ou non sei como quere chamar vostede. Ben, dígolle, comparto que non poden ser as únicas medidas, hai que facer un plan estratégico para pôr solución a este problema, pero agora mesmo, de aquí a un futuro cercano,
a única forma de compensar o rural galego son con axudas, e iso creo que podemos compartir tamén. E evidente que hai que buscar máis axudas. A caza tampouco vai ser a única solución. Mire, datos. En Galiza cázanse uns 15.000 xabaríns anuais, máis os que morren por accidente de tráfico. Con todo eso, que podemos coincidir que son cifras abultadas, non solucionan o problema. Entón, tamén comparto con vostede que hai que buscar máis solucións. Pero poñan solucións, que se poña a Xunta, que elabore un plan, como lle digo que fixo o goberno bipartito con o problema do lobo. Encabecen ustedes. E tamén vamos a estar a favor de que colaboren o resto de institucións, por suposto que sí. E de financiación para a Xunta de Galiza tamén, pero encabecen porque teñen as competencias, entón non boten balóns fora. Moitas gracias. Para o turno de peche, non sei se quere a palabra Agustín. Ten un minuto. Para facer algunha breve aclaración. En primeiro lugar, señora Porto, o argumento que utiliza vostede váleme a min tamén para repetilo respecto do Grupo Socialista. Dice que eu que pretendo é atacar o Goberno Central. Non, eu non quero atacar o Goberno Central. Eu quero darlle ao Goberno Central a oportunidade de ser solidario con Galicia e a oportunidade de participar na solución dos problemas de Galicia. Vostede, ao revés, vostede defende o Goberno Central. Eu tamén lle pregunto, por que defende o Goberno Central? Defende o Goberno Central porque realmente cree que Galicia debe de facer frente ou calquera comunidade sola a un problema que é de carácter xeral, ou defende o Goberno Central pura e simplemente por sumisión aos intereses dese Goberno. E despois eu lle pediría que non faiga vostedes aclaracións sobre o sentido de voto en institucións que non son estas. Acábame de decir que na Deputación da Coruña que se aprobou por unanimidade a moción que presentaron. Non é verdade. O Partido Popular non votou a moción, esa moción a favor. E, señor Castro, eu lógicamente coñezo perfectamente ben os labregos e gandeiros que vivo con eles, non trato de ridiculizalos. Estou falando de algo que é moi genérico, que é a sustitución da indemnización pola cultura da subvención. Don Agustín, moitas gracias. Doña Pilar, turno de peche de un minuto. Moi ben. O Pleno da Diputación da Coruña aprobou este viernes cos votos favorables de PSOE, BNG e PP, Alternativa dos Veciños e abstención de Marea Atlántica e Compostela Aberta, a moción instando a Xunta a articular medidas frente aos danos ocasionados polos xabaríns. Non teño nada máis que dicir ao respecto e non se trata de defender nin de acusar, trátase de exixir que cada administración cumpla coas competencias que lle son propias. E isto non lle está dicindo a voceira do Partido Socialista na Deputación de Lugo. Eu creo que isto é un clamor popular e creo que tamén está bastante difundida a creencia entre toda a poboación de que, dende logo, a Xunta de Galicia non sabe que facer co xabaril e xoga ao despiste poñendo a responsabilidade en riba de quen menos a merece. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, entendo que non aceptan vostedes a emenda do Partido Socialista. Ben, entonces sométense a votación as iniciativas tal como foron presentadas, empezando pola número 9, que é a moción do Grupo Provincial Socialista. Votos a favor? 13. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12. Queda, por tanto, aprobada esta moción. Votamos agora a que figura no número 12 da orde do día, que é a moción do Grupo Provincial Popular tamén relativa a medidas sobre a población do xabaril. Votos a favor? 12. Votos en contra? 13. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos agora ao debate conxunto da moción número 10 e número 11. A primeira delas, moción do Grupo Provincial do BNG para salvar os postos de traballo e a actividade industrial de Alcoa San Cibrao. E a número 11, moción do Grupo Provincial Popular en apoio da competitividade e futuro dos empregos das factorías que a multinacional Alcoa ten en San Cibrao. Creo que ambas as dúas hai presentadas emendas, xa no debate dirán se aceptan ou non aceptan. Por tanto, para empezar a exposición destes puntos, toca agora iniciar o voceiro do Grupo Provincial do BNG. Así que, se non frenten a palabra. Ben, para comenzar a miña intervención, quero lanzar desde o noso grupo apoio e solidaridade aos traballadores e traballadoras
de Alcoa e ao seu comité de empresa, xa que incluso hoxe, esta mañá, tivemos novas que afondan na preocupación do futuro desa central, pois, como poden vostedes saber, aí no mes de agosto deixaran de producir 32 cubas que había e preveíase que se iniciaran de novo a produción hoxe, e iso non se vai producir e parece que se vai manter improductivas nun tempo largo. Eso nos transmite o comité de empresa, polo tanto non son boas novas e non fai máis que afondar na importancia de actuar para salvar os postos de traballo desta central. A importancia que ten Alcoa na Mariña e Lugo, pois, dices en datos, supón o 33% do PIB da provincia. Eso debería facer que todos estuéramos moi preocupados por o problema levan reducido xa un 11% da produción durante este ano, así nos lo transmite o comité de empresa, que estuvemos reunidos o 28 de agosto, estivo a nosa compañeira Mónica, e esta moción non ven máis que a manifestar as preocupacións e as alternativas e as opcións que nesa reunión saliron e que veñen coincidindo con o que leva defendendo o BNG durante moito tempo. Volvolles decir, mira, destacaba o comité de empresa a incapacidade do Goberno do Estado en funcións para impulsar calquera mudanza no marco enerxético e industrial, e deben ser motivos para que a Xunta de Galicia abandone tamén a súa deixadez en funcións canto ás súas responsabilidades coa industria galega e actúe máis alá de declaracións electoralistas. Con isto queremos decir, todos temos que poñernos neste barco. É un sector industrial clave para a provincia e a Xunta ponse de perfil, o Goberno do Estado agora está en funcións, están nunha especie de pero é urxente que se tomen medidas. Nos propoñemos instar a Xunta de Galicia a construir unha mesa de negociación con Alcoa e o Comité de Empresa de San Cibrao para demandar a activación das cubas en suspenso e velar por o mantemento do emprego e da actividade industrial en tanto se mantén a actual situación en declive industrial e inestable nos precios, demandar ao Goberno do Estado medidas urxentes respecto do marco enerxético co fin de paliar a crise da industria electrointensiva galega, aprobación inmediata do Estatuto de electrointensivo, tendo en conta as achegas do sector galego coa inclusión dun paquete de medidas compensatorias polos atrasos antes do final do 19, planificación da sustitución do sistema de poxa da interrompibilidade por unha regulación estável que permita prezos competitivos no sector con compromisos no mantemento do emprego e a consideración no futuro de sistemas enerxéticos do papel produtor de Galicia que debe ser beneficiada no prezo a través dunha tarifa eléctrica galega que compense polos custes ambientais e sociais de soportar esa xeración. Ben, como vedes, aquí apuntamos a todas as institucións. É un problema de todos, é un problema galego grave, é un problema no que o Estado tamén se ten que mollar, pero a Xunta tamén ten que poñer o seu. E o BNG leva moitos anos defendendo medidas que potenciarían este tipo de empresas e nunca se sumaron a esos acordos. Chegando a Galiza ao punto de que somos penalizados por ser produtores de enerxía. Galiza paga máis cara a enerxía eléctrica porque a produce. Eso solo creo que é o único país que lle sucede isto, que é penalizado por producir enerxía. Estamos nesto. Polo tanto, eu creo que debemos estar todos moi preocupados por o futuro de Alcoa, que debemos poñernos todos a traballar en solucións para que chegue a bon porto e salvar a central de Alcoa da Mariña e pouco máis que engadir neste primeiro turno. Moitas gracias, señor Efrén. Polo Partido Popular ten a palabra o señor Castiñeira. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos os deputados.
presentes. O Grupo Provincial do Partido Popular presenta esta moción en apoio á competitividade e ao futuro do emprego en Alcoa San Ciprián, prácticamente por dous motivos totalmente diferenciadores das mocións que presentou no ano 16 e no ano 18. O primeiro motivo diferenciador é atendendo á voz de alarma dos dous alcaldes da Mariña, o alcalde de Cervo e o alcalde de Xove, que nos acompaña no día de hoxe, e, por outro lado, pois, o segundo motivo, a incompetencia do goberno socialista para dar solución ao problema enerxético que ten Alcoa. Volvendo ao primeiro punto, pois, o 7 de agosto, os alcaldes de Cervo e de Xove dan a voz de alarma e piden axuda e convocan a todos os traballadores, a todos os veciños e tamén as institucións, por iso estamos hoxe aquí, a mobilizarse, posto que se está dando unha circunstancia histórica que non se deu nunca na historia de Alcoa, que foi paralizar 32 cubas pola falta de competitividade que ten esta empresa debido aos altos custes da enerxía eléctrica. Non vamos a decir aquí o que supón Alcoa para a provincia de Lugo, é o 30% do PIB. Alcoa é o motor da comarca da Mariña. Alcoa ten 1.100 traballadores directos e ten ao redor de 5.000 traballadores indirectos. Alcoa está pedindo axuda. Alcoa necesita precios competitivos da enerxía eléctrica, que a día de hoxe a única posibilidade que teñen é con ese estatuto de consumidor electrointensivo. Felicito a valentía dos dous alcaldes de Cervo e de Xove e felicitamos tamén do Grupo Popular a iniciativa tamén dos traballadores que a partir do día 15 de setembro, pois todos os venres, pois tamén se convocan esas movilizacións, posto que debemos estar todos xuntos. Vostede dice que a Xunta de Galicia se pon de perfil, non é certo. O presidente da Xunta reuneuse co comité de empresa, por un lado, dende logo que apoia as súas peticións, pero, por outro lado, instou tamén o goberno da nación, instou a que precisamente se convoque nesa mesa, se conte cos sindicatos e, por outro lado, pois, fixo as alegacións xunto coas compañías afectadas a ese estatuto do consumidor. Decimos que o goberno se pon de perfil porque lle viña moi ben. As únicas disculpas que tiña o goberno do Estado é que estaba en funcións, pero está en funcións para o que lle apetece. Unhas veces pode aprobar por decreto unha serie de circunstancias e noutro momento pois dice que non o pode facer. Isto o usou claramente para coaccionar o resto de grupos a que apoiasen a que houvese un goberno e, lógicamente, pois os demás non accedimos e ora está aí o estatuto do consumidor electrointensivo aí parado. Anuncióno en decembro do 2018, presentouno ese estatuto en marzo do 2019, antes das eleccións. Por que está parado, señores do Partido Socialista? Está parado precisamente porque se usou desa forma negligente este estatuto para tratar de presionar o resto de grupos. Polo tanto, vémonos na facultade de traer novamente esta moción con esas dúas características que diferencian esta moción das anteriores. Esa chamada de alerta dos alcaldes e dos traballadores e, por outro lado, a pasividade absoluta do Goberno central. Polo tanto, pedimos instar ao Goberno central a realizar todas as accións necesarias e encamiñadas a garantir os centros productivos e os postos de traballo, como decíamos na nosa moción, nas factorías de Alcoa en San Cibrao. Segundo, instar ao Goberno central a garantir o marco enerxético estable e competitivo e aprobar de xeito inmediato o estatuto que decíamos antes para as empresas electrointensivas, no que se incorporen as alegacións presentadas en conxunto pola Xunta de Galicia e as compañías galegas. Terceiro, instar ao Goberno central a convocar a mesa de traballo sobre a industria electrointensiva e incorporar nela o Comité de Empresa de Alcoa San Cibrao, co obxecto de traballar unha solución ao precio eléctrico que permita garantir o emprego e a actividade industrial. E, por último, instar ao Goberno central a cumplir o compromiso de ampliar de 90 a 200 millóns de euros a compensación de gastos indirectos por CO2 como medida de apoio ás empresas que teñen unha alta dependencia de custes enerxéticos. Moitas gracias.
Decía, moitas gracias, señor Castilleira. Ten agora a palabra a voceira do Grupo Socialista, doña Pilar García. Moi ben, dende logo, eu creo que a ninguén se lle escapa a implicación da Deputación de Lugo e tamén do Goberno socialista coa defensa dos postos de traballo vinculados á central de Alcoa en San Cibrao e o interés por manter esta factoría na comarca da Mariña é, dende logo, para nós algo absolutamente incuestionable. Dende o ano 2012, vostede ao mellor non se acorda, ainda que fixo referencia a un par de mocións, ese foi un asunto, o tema de Alcoa, tratado en abondosas ocasións nesta institución e sempre foi punto de acordo de todas as forzas políticas. Polo tanto, o uso partidista nesta ocasión nós non o compartimos con vostedes. A implicación desta institución foi plena dende o minuto cero. Dende logo non podemos dicir o mismo por parte da Xunta de Galicia, porque o señor Feijóo recordámolo nesta provincia para facer fotografías e pouco máis, que habitualmente é o que ven a facer, a fotografiarse e a pouco máis. Compromisos en riba da mesa, poucos. Eu non sei onde está o señor Feijóo cando falamos de Alcoa nesta provincia. Eu non sei onde están as competencias en materia de industria da Xunta de Galicia. O que sí que sei é onde estivo esta institución e onde está o Goberno central que leva un ano en Madrid. Parte do tempo en funcións, por suposto. Eso sabémolo todos tamén. Pero tampouco sei onde estaban vostedes, os señores do Partido Popular, cando gobernaban en Madrid e Alcoa xa tiña serias dificultades. Díganos claramente que é o que fixeron, tanto de Madrid como dende a Xunta de Galicia, para defender o que agora defenden con tanta forza. Neste debate, nas mocións que se presentan por parte das dúas forzas, nós compartimos parte do fondo. Son presentadas por grupos diferentes ao que represento, pero, bueno, poderíamos asumir como propias, Espera. Deixa que igual. Dicía que as mocións que traen os dous grupos políticos, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular, en parte as podíamos asumir como propias, salvando algúns matices. De aí que presentáramos emendas a ambas as dúas mocións. No caso da moción do Bloque Nacionalista Galego, relata os feitos e titulares sobre Alcoa nunha parte expositiva e nos acordos recolle en parte aqueles cos que xa estamos de acordo e xa como formacións políticas se debatiu recentemente este mesmo asunto no Parlamento. De aí que lles acheguemos as enmendas que traemos e que me gustaría explicar a continuación. No tocante á moción do Bloque Nacionalista Galego, no seu punto segundo apenas facemos modificacións, salvo algunha pequena puntualización, pero si engadimos un punto de acordo que nos parece importante, que é o impulso e a creación xunto cos grupos políticos, os axentes sociais e económicos, dunha mesa da industria galega, que incorpore expertos nacionais e autonómicos xunto aos referidos axentes impulsores e que teñan por obxecto conformar un pacto polo futuro da industria galega daqui ao 2024 e que será suscrito por todos os seus membros e aprobado polo Parlamento de Galicia. A execución dese pacto, evidentemente, vai a necesitar dun orzamento e propoñemos que a parte correspondente se porá a disposición pola Xunta de Galicia de xeito detallado en cada exercicio. No tocante, a emenda que facemos a moción do Grupo Popular, algunha puntualización temos que facer porque é obligatoria. Vostedes, entre outras cousas, están pedindo que se inste ao Goberno central a garantir un marco enerxético estable e competitivo e aprobar de xeito inmediato o Estatuto de Apoio ás Empresas Electrointensivas. Aquí non se xoga co Estatuto nin coa súa aprobación. É que non se pode aprobar estando en funcións. Nin o aprobamos nós, nin o aproban vostedes. Eu teño aquí o informe que se emitiu e vostedes saben perfectamente que isto non se pode facer por un goberno en funcións. Logo lle lerei as conclusións dese informe. Nin o fai o Goberno socialista, nin o farían vostedes, porque non se pode, simplemente. Por iso, nese punto, a modificación que facemos é que retiren única e exclusivamente de xeito inmediato, porque non se pode.
Tamén lles decimos que se impulse a creación xunto cos grupos políticos exactamente a mesma emenda que facíamos ao Bloque Nacionalista Galego, incrementando ese punto para a creación dunha mesa da industria galega. E logo, lles facemos tamén unha puntualización, porque nós recollemos os compromisos reais, os que se poden levar á xente. E lles pedimos que no seu último punto modifiquen, instar ao Goberno Central a cumprir o compromiso de ampliar de 90 a 200 millóns de euros a compensación dos gastos indirectos de emisión de CO2. Por qué? Porque o compromiso xa está enriba da mesa e o compromiso non son 200, son 180. Modifiquen esa cifra e con eso teríamos solucionado ese punto de acordo. E o compromiso está encima da mesa e o Comité de Empresa de Alcoa sábeo, igual que o resto de compromisos. E vostedes tamén saben que a reunión que se mantivo recentemente coa ministra tuvo boa acollida e os acordos están enriba da mesa e se van a materializar. Cando se poida facelo en funcións, ese estatuto non se pode tramitar. Polo tanto, eso tería que quedar á marxe, desvinculando do seu acordo se retiran esa parte que di de xeito inmediato. Creo que, polo demais, as puntualizacións son mínimas e este debería de ser un motivo para que chegáramos a acordo nesta moción en relación á Alcoa e ao seu mantemento na Mariña, como se chegou e foi sempre punto de acordo nesta institución. Moitas gracias. Moitas gracias. Ben, decía o voceiro do Partido Popular que non se poñía de perfil a Xunta. Bueno, nos creemos que sí, que máis alá de fotos propagandísticas e de, bueno, incluso visitaron Alcoa para facer unha foto ás portas de Alcoa e ni siquiera tuveron, non sei, se a decencia de reunirse cos traballadores que estaban ali ou co comité de empresa. Nos fixémolo, nos fomos ali e reunímonos con eles. Vostedes foron hasta ali, faceron a foto diante da porta da empresa e non fixeron ni siquiera se reuniron cos traballadores. Nos estuvemos reunidos varias horas e iso que debería facer calquer grupo político máis alá de mera propaganda. E decía que puxeron o punto os alcaldes ou que foron os que puxeron o punto de chamada, pero que o BNG leva moito tempo traballando en medidas que fixeran que non estuveramos neste punto. O BNG leva moito tempo propoñendo unha tarifa eléctrica galega, teño aquí noticias de, mire, Feijóo volve a rechazar unha tarifa eléctrica galega, di. Con isto teríamos, porque a veces as noticias xuntas, porque vostedes calificaron a proposta do BNG como unha ocurrencia ou algo así, pero é curioso que despois a nova tarifa vasca forrará as empresas 50 millóns ao ano. Non, esa é a diferencia de ter un goberno que se preocupe por a industria, que tristemente teñen no País Vasco e aquí non o temos, e claro, eso é o que nos referimos cando se ponen de perfil. Cando vemos que outras autonomías si defenden a súa industria e a Xunta, en cambio, pois o perfil neso estuvo sempre en contra deso. O BNG fixo estas propostas moito antes do fantasma do peche de Alcoa, moito antes, porque creemos que é xusto que a comunidade galega teña compensación por producir, e o que temos é o contrario. Si se deran esas medidas que nin siquiera as inventamos nós, porque incluso no Estado español hai outras comunidades as que as deixa. A Unión Europea deulle parabén a tarifa eléctrica vasca, pero parece que os galegos temos que ser sempre menos. E aí é cando me refiro que o Partido Popular se puxo de perfil. Non defenden a industria como fan noutros territorios. Acabámoslo de ver en dúas noticias moi fácil que se entende calquera. E iso está claro. E foi moito antes, como lles digo, do fantasma do peche. Porque defendemos unha política de país e defendemos a industria. E hai outros gobernos que o fan e o goberno da Xunta non o está facendo. E dai que digamos que se está a por de perfil. Moitas gracias, don Efrén. Señor Castiñeira, segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Señor Castro, vai vostede coa tarifa eléctrica galega Alcoa, a ver que lle dicen a multinacional e que lles parece. A Alcoa en todas as multinacionales que actúan no noso país, a ver que lle parece esa cousa da tarifa eléctrica galega. Señora García, vou dicir unha cousa. Non sei onde estaba vostede no ano 2012,
Pero aquí está o señor Veiga, que estaba comigo nesa concentración. No ano 2012 nosotros estábamos precisamente apoiando esa manifestación. Non me pode vir vostede ahora aquí a dar leccións nese sentido. Estaba como alcalde de Foz defendendo os intereses de todos os traballadores do meu pobo e tamén todos os traballadores da Mariña. Mire, non o digo eu, o dice Pachi Vázquez. Non sei se vostede conoce a Pachi Vázquez, supoño que sí, que foi o seu secretario xeral, tamén supoño que o presidente o coñece. Pachi Vázquez lamenta de caballero que sea un grumete de Sánchez en Galicia. Ahora hai que ampliar un pouquichiño este. Pachi Vázquez é o Partido Socialista na Diputación de Lugo, que volve outra vez a primar os intereses do Partido Socialista en vez de primar os intereses de todos os mariñáns e de todos os lucenses. Mire, mentras o señor Sánchez estaba de vacacións cando surxeu o problema, o señor Rajoy no seu momento se desplazou aos Estados Unidos a negociar directamente esas circunstancias co presidente da compañía. Pode usted reírse, pero non nos fai gracia a ninguén. Cando houve problemas, a Xunta de Galicia mostrou todo o seu apoio a que se construíse un gasoducto que minimizara o problema enerxético tamén de Alcoa. Ese estatuto que vostedes presentaron en marzo antes das eleccións, a base dese estatuto é precisamente a base que nosotros presentamos aquí, que é precisamente as compensacións por CO2 a puxa. A partir de aí se aumentan as axudas. O que fixo a ministra foi liar, simple e llanamente liar. O único que dixo é que sí que iba a aceptar efectivamente a participación do comité nesa mesa, algo que lle pideu o presidente Feijóo, pero deixou entredito que se apoiase o Estatuto do Consumidor, que é algo fundamental. Vostedes usaron este asunto precisamente para tratar de coaccionar o resto dos partidos, naide caeu nesa tentación e o poden aprobar simplemente como aprobaron outras circunstancias. E lle vou poñer un exemplo que está moi fresquiño. Mire, hai 2 días non se podían pagar as deudas ás comunidades autónomas nin aos concellos. Había un informe que vostedes poñían aí, dos abogados do Estado, o presidente Feijóo puxo un informe completamente diferente, agora anuncian antes das eleccións que sí se pode facer e que van facer o pago. Vostedes son así, van ao vento que máis lle interesa. Pero, dende logo, que a min preocuparíame un pouquichiño este titular do seu exsecretario, Pachi Vázquez, que lamenta que o Partido Socialista, o caballero neste caso, seña o grumete de Sánchez en Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Castiñeira. Señora Pilar, ten un segundo turno. Dende logo, o noso terreo de xogo non é o mismo, señor Castiñeiras, lamento profundamente. Mire, o informe é claro, voulle ler, xa o dixen antes, as conclusións que din é moi cortiño. Como conclusión, la aprobación del Estatuto, tanto por su naturaleza y contenido de carácter estratégico y político como por sus relevantes impactos económicos, no procede en período de gobierno en funciones. Despois doulle unha copia, se a quere. E a min o que me gustaría saber, a vostede lle preocupa moito o que fan os integrantes do Partido Socialista, pero a min gustaríame saber que é o que fai o presidente da Xunta de Galicia. E para isto voulle a poñer varios exemplos no que se refire á materia de industria. Onde está o señor Feijóo en casos como de Pemex, como Naval, como con Alcoa? Onde están? Porque hai indicativos claros de que está absolutamente ausente na política que se fai referente á industria en Galicia. Voulle dar 2 datos. Simplemente 2 datos que evidencian a situación de Galicia con respecto ao resto de España. Mire, os últimos datos do Índice de Produción Industrial, do IPI, indican un retroceso importante na produción industrial en Galicia en xuño. Son datos de fai un par de meses. Un menos 6,3% anual frente a unha tasa do menos 1,8% para o total nacional. Esa é a diferencia nese índice. E o IPI, en Galicia, rexistra unha evolución claramente negativa porque, fronte a un comportamento estable no índice nacional, na que se acada unha tasa nula do 0,0%, en Galicia caeu un 7%
anual. Esos non son datos que saque o Partido Socialista para disparar contra o Partido Popular. Esa é a evidencia da nula política que fai o Goberno galego en materia de industria neste país. E iso pasa ao señor Feijóo porque non ten unha política para este país, non ten un modelo de país, non o ten diseñado. E o único que fai neste momento é intentar utilizar algúns membros do seu partido, como son vostedes, que se brindan con moita responsabilidade no caso de algún alcalde mirando polos intereses dos seus veciños para sacar adiante proxectos como de Alcoa. Pero vostedes saben perfectamente que sin a complicidade e o compromiso neste caso do Goberno Socialista do Estado sería completamente imposible. Sabe tan ben como a min cales son os compromisos que deixou a ministra en riba da mesa e que van a ser cumplidos. E sabe tan ben como a min tamén o que opinan e pensan os membros do Comité de Empresa de Alcoa. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Don Efrente, un minuto de peche. Ben, señor Castiñeira, decíame que lle fora aos da Alcoa e non sei que máis con o da tarifa eléctrica galega, e o tema é que xa lles fomos, porque, como lle decía antes, nos fomos ali a reunirnos con o comité de empresa, non a facernos unha foto, e xa lles fomos, e podo dicir que apoian completamente o da tarifa eléctrica galega. E volvolle a decir, non sei que di que lles pasaría ás multinacionais, porque no País Vasco conseguiron a tarifa eléctrica vasca e non se foron ningunha, me parece. Creo que incluso podemos mirar con envexa o sector productivo industrial vasco comparado co galego. E podemos mirar con envexa o que fai o goberno do País Vasco comparado con o que fai Feijóo, que non é nada. Entón, volvo a dicir, claro que vamos con a tarifa eléctrica galega a calquera, e con a tarifa eléctrica e con calquera outra cousa que sea defender os sectores productivos deste país. E máis, xa fomos. Nos fomos e propuxemos aos traballadores e están completamente de acordo. Moitas gracias, señor Castiñeira. Seu minuto de peche. Mira, simplemente neste minuto unha pequena reflexión do que é a política enerxética do Partido Socialista, que ten moito que ver co que estamos a debatir hoxe. Mira, cando viña ahora mismo para este pleno, pasei por Villalba a coller o compañeiro Agustín, e vin á esquerda, na plaza do Concello, vin un camión parado que poñía unha pancarta na que poñía por unha transición xusta. Queremos traballar. Pregúntelle vostede o que opinan da política enerxética a alcaldesa do Partido Socialista, o alcalde de Villalba ou o alcalde de As Pontes. Non, que seguro que están moi de acordo con esas ideas que tenían vostedes de transición enerxética. Simplemente me dá moita pena que vostedes primen e teñan hoxe unha oportunidade importante e traigan aquí simplemente enmendas para tratar un pouco de ocultarse nesas enmendas. O Partido Popular ten moi claro o que quere para Alcoa. Moitas gracias. Gracias, señor Castiñeira. Moitas gracias. Digo, non sei se aceptan as enmendas ou non se aceptan. Non se acepta a enmenda. Tampouco acepta a emenda. Bueno, pois entonces sometémolas a votación tal cual foron presentadas. Empezando pola moción do BNG, que é o punto número 10. Votos a favor. Unanimidade. Unanimidade. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Votos a favor da moción do punto número 11, moción do Grupo Provincial Popular. 12, 13, 15, ¿no? 15. ¿No se acepta la enmienda? No. ¿Votos en contra? 10. Queda, por tanto, aprobada la iniciativa. Bien, antes de pasar a la parte de control, eu agradezcolle a don Agustín Bamonde, hoxe tocoulle a don Agustín, acordarse de min, o outro día foi o señor Castiñeira. Entón, pues, eu agradezco, a máis, sobre todo, por la relación que nos une, non? E, se me permite, unha primeira reflexión pequeniña en tono de humor, e, de logo, despois, o resto sí que é serio.
Digo en tono de humor porque, señor Bamonte, como vostede non conduce, o Xabaril non lle afecta. Afecta ao señor Castiñeiras, pero a vostede non lle afecta. Por eso non lle afecta. Pero a Galicia sí. A Galicia afectalle moito o Xabaril. E non vale espallar. Non vale dicir, como nós temos un problema, non sabemos facer con él, metémoslo para España e que se entendan ali. Non, eso non é así. Para iso están as competencias, señor Bamonte, para iso están as competencias. E vostede que é un bon orador, e eu xa o teño costado moitas veces, gustalle pois espallar esas responsabilidades que, por moito que as espalle, están publicadas no Boletín Oficial do Estado e no DOGA e son competencia da Xunta de Galicia. Ben, mire, decía vostede que quero facer unha diputación grande, non sei que, e non lle quepa ninguna dúbida, señor Bamonde. Esta casa, esta diputación, esta institución, terá a consideración e o respeto que merece e que merecen todos os lucenses, incluídos nós. Todos. Porque senón faríamos unha moi mala función nesta casa. Por tanto, temos esa obriga, entre todos. Así que eu de logo traballarei por ele. Pero logo falaba vostede que se o presidente non defenda a Alcoa, non defenda as Pontes, deixando ao lado as Pontes, que é outra provincia, está non defendendo moi ben o seu alcalde e o presidente da Diputación da Coruña, ainda que ten implicacións, non se preocupe. Nos adherímonos perfectamente ao que eles están reclamando porque están defendendo moi ben o que consideran útil para as Pontes e para a provincia da Coruña e para Galicia. Pero, mire, señor Bamonde, cando un non ten argumentos, o típico de sempre é atacar aos demais. A veces así despista e cola. Pero aqueles que se temos algunha primavera, eso xa non nos cola. Usted pode dicir o que queira. Eu recordo un diputado no Parlamento de Galicia que dicía, bueno, usted foi dar unha volta pola agricultura. Usted tamén. Usted foi dar unha volta polo campo e aterrizou tratando de implicarme a min como responsable do que pasa en Alcoa. Mire, eu pregúntolle a vostede, xa sei que é unha pregunta retórica porque non vai a poder contestar, pero, aparte das fotos, señor Bamonde, aparte das fotos, sinceramente, que fixo o Partido Popular do señor Feijóo? Aparte das fotos. Que, por certo, cos traballadores, vostedes nin se reuniron. Eso sí, foron a Santiago Comité de Empresa, pero cos traballadores non se reuniron. Que fixeron vostedes? Porque, claro, cando aquí se fala de facer cousas, hai que falar de cousas reales. Falar de filosofía falamos todos, pero cousas reales concretas ustedes que fixeron, non? Mire, outros, pois ao mellor facemos un traballo máis discreto, que suele ser bastante máis efectivo que ir facer fotos ali diante da fábrica. E, francamente, señor Bamonde, con ese acto que resolveron vostedes? Que diría que desde ese día mellorou a cousa debido a ese acto do seu partido? Mire, a Diputación de Lugo e o seu presidente e o seu goberno, espero que toda a corporación, están con Alcoa, están cos traballadores. Non lle quepa ninguna dúbida. Están con Alcoa e cos traballadores. E sobre o que decía o señor Castiñeira en relación á tarifa eléctrica galega, evidentemente isto non é obxecto de debate, pero polo feito que o seu argumento sexa o que dice Alcoa non me sirve, porque as empresas lles preocupa moi pouquiño os traballadores, preocupa a conta de resultados, pero a mí interesa a masa social, señor Castiñeira, as persoas que teñen que levar o sueldo a casa a manter as súas familias. Iso é o que me preocupa a mí, non? Mire, como todos xa somos maiorciños, cando había a problemática de que se podía cerrar Coruña e Gijón, Asturias, cando se chegou a un acordo, eu vin algúns membros do seu partido precisamente non moi contentos, porque se acababa o chollo da crítica ao goberno. Porque a crítica era que o goberno non facía nada para que iso se vendera a alguén. Como se vendía, o problema desaparecía, por tanto, digamos que, en fin, había pouca alegría en con ese acordo de compra das centrales da Coruña e de Asturias.
E eu incluso diría máis, mire, porque claro, esas cousas circulan. Desde que estiña chegado a un acordo, houve algunhas exixencias dos americanos, a empresa que comprou, que precisamente non parecen moi inocentes. E non digo máis, non parecen moi inocentes. Mire, o Goberno da Diputación e o Goberno de España asegure que estamos traballando e vamos seguir traballando na defensa da Alcoa, da defensa dos traballadores e do tecido productivo galego, do tecido productivo da provincia de Lugo, do tecido industrial. Como ben decía a compañeira Pilar, mentras uns traballamos para arranxar os problemas, o señor Feijóo esconde que a produción industrial en Galicia, porque o esconde, non o dice, se fora ao revés, presumiría, claro, pois baixa máis dun 6%. E iso é froito das súas políticas. E polo que se ve, non son moi boas. Así que, mire, para rematar, fala vostede da transición. Eu escoitei ao goberno da Alemania, da señora Merkel, a transición que vai poñer en Alemania estes días. Creo que non é o seu goberno e a súa política non é precisamente socialista. Pregúntelle vostede que transición está ela prevendo para a Alemania. Pregúntelle. E logo despois se mira a ver se iso é transportable aquí ou non é transportable aquí. Por tanto, eu creo que en todo este tema hai que ser serios, porque detrás desto están postos de traballo, están sueldos, están familias, están nenos. Por tanto, seamos serios. Ben, eu pensei que hoxe non se iban a acordar de mí, pero vamos a acordar. Así que gracias, señor Bamonte. Pasamos ao punto número 13, de parte de control e fiscalización. E o primeiro deles é dar conta da acción de conta dos informes do primeiro e segundo trimestre de 2019 relativo ao compromiso de prazos da Lei 15/2020 da Diputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A. e do Consorcio Provincial para a Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo e informes dos meses de xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio e xuño de 2019 do Real Decreto 635/2014. O punto número 14 é a dación de conta da información económica da Diputación de Lugo a 31 de marzo de 2019. Punto número 15 é a dación de conta da información económica da Diputación de Lugo a 30 de xuño de 2019. Punto número 16, dación de conta do informe de avaliación do cumprimento do Obxectivo de Estabilidade Orzamentaria, regra de gasto e débeda pública con motivo das liquidacións e contas anuais a 31 de decembro de 2018 e para acompañamento á conta xeral de 2018. Punto número 17, dación de conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira a 31 de marzo de 2019 e previsións a 31 de decembro de 2019. Punto número 18, dación de conta do informe de avaliación e cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira a 30 de xuño de 2019 e previsións a 31 de decembro de 2019. Punto número 19, dación de conta da resolución da Dirección Xeral da Función Pública de 9 de xullo de 2019 pola que se adxudica o posto de secretaria xeral da Diputación de Lugo a favor de dona María Ester Álvarez Martínez, que nos acompaña neste pleno. Punto número 20, dación de conta da resolución da Presidencia pola que se aproba a composición das comisións informativas. Punto número 21, dación de conta da resolución da Presidencia sobre o nomeamento de representantes desta corporación en órganos colexiados. Punto número 22, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante os meses de maio, xuño, xullo e agosto de 2019. Punto número 23, comunicacións de Presidencia que non hai. E punto número 24, rogos e preguntas regulamentariamente formulados que sí hai. Hai, se non hai error, un rogo e unha pregunta do Partido Popular. Non sei quen vai formular o rogo. Primeiro, que está registrado en primeiro lugar o rogo.
Quero máis formular? Simplemente dar lectura ao mesmo, non creo que... Sí. Trasladamos á Deputación Provincial que inste ao Goberno de Estado a sinalización dun dos concellos e facémonos eco dunha petición da nosa agrupación, en concreto da agrupación do Partido Popular de Burela, toda vez que é unha población importante e que entendemos que a sinalización é insuficiente. Simplemente un rogo que tampouco ten que suscitar maior debate. Supoño que estarán... Por moitas gracias. Trasladaremos este rogo ao Ministerio e é unha pena que isto non se fixera antes. É unha pena. Pero, bueno, formula usted a pregunta. Realmente pode hasta interpretarse que son 3 preguntas, pero en todo caso, como temos o límite de 2, pois será suficiente que se nos conteste as 2 primeiras. O Pleno da Corporación Provincial, na sesión do 26 de xullo do 2017, acordou por unanimidade a elaboración dun plan plurianual de estradas provinciais que alcanzase os exercicios 17, 18 e 19. Naquel momento levaba unha petición dunha cantidade económica de 45 millóns de euros, logo chegouse a un consenso e redúxose a 15. Foi este grupo, o mesmo que eu represento, quen rexistrou esa iniciativa. Posteriormente, o 31 de outubro do 17, aprobouse o Plan Extraordinario de Rehabilitación de Firme das vías provinciais no períodos 17 e 19, no que se iba xa especificando e concretando por concellos a cantidade que se aprobaba entre todos os extremos e que as baixas que se produciran na licitación foran reinvestidas na rehabilitación de firmes da rede viaria provincial. Pois ben, sendo coñecedores de que falta un importante volumen de execución, si nos gustaría que se nos facilitase nesta sesión plenaria, ca maior exactitude posible, toda vez que isto se registrou o 18 de setembro, cal é o nivel de execución do Plan Extraordinario de Rehabilitación de Firmes das vías provinciais do 17 e 19, que se nos informe cales foron as baixas producidas nas diferentes licitacións e como foron, no seu caso, se que fosen, reinvestidas as mesmas, sinalando, se é posible, as cantidades desagregadas por concellos. Moitas gracias, doña Elena. Bueno, pois non hai inconveniente en contestarlle a todas as cuestións que formula aquí, ainda que, como vostede sabe, son 2 cuestións. En primeiro lugar, en relación con o nivel de execución, dicirlle que a execución do Plan Extraordinario de Rehabilitación de Firmes de vías provinciales, a execución foi, ou é, neste momento, do 92,60%. En relación coas baixas producidas nas diferentes licitacións, o importe das mesmas ascende a 4,6 millóns de baixas en todos os concellos, sumando todos os concellos. Ben, en canto a como foron reinvestidas as baixas, dicirlle que, se non teño malo dato, creo que foron 19 concellos e se reinvestiu en eles 3,3 millóns de euros. En Trabada, por exemplo, 128.547. En Fonsagrada Baleira, porque deben compartir unha estrada, 269.347. Fonsagrada Baleira. Río Torto, 108.268,97. Baleira, 111.380,50. Antas de Ulla, 185.986,69. Friol, 148.473. Guitiriz, 178.354. Sarria, 200.000. Sabiñao, 388.852,73.
Cervantes, 151.401,25. Vilalba, 227.050,45. Lugo, 417.334. Monterroso, 83.375,05. Chantada, 316.544,47. O Sabiñao, noutras estradas, 119.000. O Vicedo, 163.350. E Rábade, 149.379,19. Creo que con isto queda contestado toda a súa pregunta. Queda sin executar 1,3 millóns de euros das baixas, entendo. A ver, exactamente, non sei ahora mesmo cuánto quedaría sin executar, porque pense vostede que parte aprobámoslo hoxe non a modificación do orzamento para poder pagar os plan únicos do 2017. Entón, había que ver canto queda ahora, pero parte utilizouse hoxe aí, se non estou equivocado, que igual estou equivocado. Pero creo que parte se utilizou hoxe aí. Por lo tanto, ahora hai que ver canto queda. Sinceramente, o dato exacto non o conozco neste momento. Moi ben, pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.